Seguimos con Rosa Isorna, ela ten 72 anos e traballou 46 deles na cociña do Colexio Progreso de Catoira. E o teu último día, que foi aí ben pouco, creo que foi emocionante, non, Rosa? Boa tarde. Pois sí, hola. Sí, emocionante. Todos aqueles rapaces mirando naquelas escaleiras. O sea, puxéronse todos os rapaces, Sí, e máis os profesores, no patio. Sí. E que fixeron? E que fixeron? Cas súas camisetas blancas, co súa chapita de rosa. Adelaban as chapiñas co teu nome? Sí, Que bonito. co meu nome, sí. E, bueno, a emoción de ver aquilo todo de sorpresa, pois... Aí están, nese día da despedida, Aí que están. supoño que tivo que ser tan duro para vostede como para os nenos. Non lle saben as palabras, está emocionada, Rosa. Pois sí, moito. Voulle poñer a miña man que está xeada para que poida continuar. No, é emoción que quedei moi contenta con esa maneira que tuveron de demostrar o cariño. Claro. Eu quedei máis que satisfeita. Porque eu entendo que ten que ser moi bonito, porque teñen que ser moitos sentimentos, non? 46 anos, tamén a xubilación, pero agora que falan da rapazada que son máis desapegados, que fan esta mostra de cariño e que están moi agradecidos. Eu penso que sí. Cociñas ben, Eu que sí, que fixeno todo con todo o meu cariño do mundo. Estamos a falar de Todo o mundo. 46 anos, sendo prácticamente a nai deses rapaces, non? A hora de comer, a xefa na cociña. Como eran os tempos de cando comezou e como eran os últimos? Eso, nada que ver. Contenos un pouquiño a Nada que diferencia. ver. A ver, cando eu empecé con 26 anos, sin experiencia ninguna, empecé a traballar, veña, tortillas. Non había nin batidora. Había que bater os ovos á man. Cantos? A mellor 400. 400? Para unha tortilla, bueno, A man. para varias tortillas. O peor sería tonar as patacas. As patatas, a cebola para a empanada, toda a historia. Pero, bueno, era así. Xa non conocíamos outra cousa, era así. En os últimos tempos xa había axuda. Bueno, ahora xa nada. Ademais dos electrodomésticos, había máis xente, non? Sí, éramos dúas, ahora éramos 4. Bueno, aínda así non eran moitas. Pero, bueno... Para cantos rapaces máis ou menos? Pois 300. Para 300. E dígame, cal era o segredo para que comeran? A ver, eu intentaba que comeran, pero había de todo. Uns comían millor, outros E peor. outros peor. Exacto. Pero comíase ben no comedor. Eu creo que sí. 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 E que se Despinta de comía? cociñar ben, Eu creo que sí. Pois, a ver, se cociñaba, pois había uns potajes de garbanzos. Non creo que fose o prato estrela. Non creo que fora o que máis lle gustaba aos rapaces, non sería o O potaxe que de máis garbanzo. lle gustaba eran a tortilla e as lentejas. Eso era Ai, o as plato. lentellas. Pois iso tamén ten moito mérito, que os rapaces lles gusten as Eso era o lentellas. plato preferido da maioría, da maioría. En general, repetían. E o que non querían, que era? O que non lles gustaba nada? Os pescados non. Os pescados non era o seu fuerte. Iso non lle gusta. No. Ahora que falas do peixe, sempre se dixo que no mar, cando están os mariñeiros enrolados, o posto máis importante para que todo vaya ben é o do cociñeiro. E ti, en 46 anos, é moi importante porque viche medrar e alimentache prácticamente a moitísimas xeracións de Catoira. Sí. Pois desde 52 anos, pois agora algún xa ten netos. Sí, por iso lle preguntaba se notou algunha diferencia no xeito de comportarse no comedor a aquelas primeiras xeracións das últimas. Bueno, a ver, era diferente todo. Era diferente porque, a ver, daquela comía sí ou sí. Cando se empezou era casi como obrigatorio, porque viñan no autobús e tiñan que comer ali no comedor. Non podían... Claro. Tiñan escola pola mañá e pola tarde. Agora non. Pero cando dis que tiñan que comer sí ou sí, que te refires? Que hoxe imos falar deste tema, da diferencia da crianza entre os anos 60, 70 e o de agora, con un psicólogo especializado. Ti refiraste que había máis disciplina, o mellor? Sí, Sí. agora consínteselle máis. Pois xa que ao principio era máis doado darlles Sí. de comer que ao final, Sí. non? Porque había que andar pois un pouco con máis cuidado e ter máis opcións, o mellor, máis variedade, máis traballo, por tanto, para variedade vostede. non. Sempre era o mismo. Sempre o Sempre o primeiro plato, o segundo e o postre. Eso era o que había, para todos.
E se non comían, pois non comían. Pois, pero comían. Pero comían. Sí. E logo de traballar todo o día na cociña, cando chegaba a súa casa, cociñaba tamén? Bueno, iso era o meu deseo. O seu Sí, desexo? chegar á casa, facer a comida para os meus fillos, para o meu marido. A ver, Non estaba cansa de cociñar? non. E agora que? Porque eu, cando alguén se xubila, sempre lle pregunto se é para ben ou para mal. É dicir, ti tiñas ganas de xubilarte? Bueno, influíron moito os meus fillos, o meu home, veña, porque xa é hora, porque tal. Sí. Por un lado sí, pero por outro non. Por outro lado, non, pero comprendín que sí que tiña que ser. Vale. Comprendín que tiña que ser, entonces en junio eu falei ca dirección, dixenlle que en outubro que me quería jubilar. Sí. E agora como pasa o tempo? Non fará tuppers, non? Para as fillas? Mas, ocupado seguido. Sí. Pero non cociñando todo o tempo. Non, cociñando non, pero teño máis cousas, Por iso digo que Teño máis agora estará un cousas, pouco que máis teño liberada. Teño a miña horta, teño as miñas jaliñas. Agora confinadas, eh? Agora, pero xa estaban confinadas que teñen un cerrado coberto de todo. Moi previsora, Sí, foi. sí. Entonces agora, a ver, é diferente. Bota de menos o traballo? Non, na escola? traballo non. Non. Toda a xente, o traballo non. Claro. Moita xente. E mantén o contacto con eles de Sí, algún xeito? sí, Con sí. algún, supoño que máis, Sí, non? porque vivo enfrente mismo. Entonces os chavales salen e se estou na ventana ou na porta, pois se me ven. E como a chaman? A Rosa. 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 Pero entón non eras de que eu fun toda a vida rapaz de comedor. E a min castigábanme moitísimo. A min castigaban moito. Ti castigabas? Eu non. No, Eu nunca castigache personalmente ninguén? Nunca. Por eso eres tan querida, claro. Cociñabas ben e non castigabas. Nunca. Eu nunca me portei mal con eles, ni nunca lle levantei unha palabra máis alta que outra. Eu para eles fun, como dicían eles, unha segunda nai. Que bonito. Claro, ao final Sí, era unha segunda máis nai. consentidora, non? Non era o poli malo, ver. era a consentidora en todo Sí. caso. A ver, Era o que había que facer. era o que había que facer, porque que lle facías? Obligaros a comer? Claro, e as fillas non comeron nunca en comedor. Os meus fillos, sí. Os fillos, sí. Un fillo e unha E filla. un fillo e unha filla. Iban ao mesmo colexio? Sí, sí. Vale. Sí. Elles gustaba ou dicíanche, non? Ai, no, pois nunca se queixaron tampouco. Comían o mesmo e todo Hombre, iba non ben. iba a ser Claro. diferente. Claro, e hai 46 anos, cando comezaches, non había menú para celíacos, intolerantes a lactosa. Sí, xa había algo. Tiñamos unha rapaza ¿Ah, sí? que precisamente non había nada para ela. Tiñan que vir aquí a Santiago ao Corte Inglés a comprar as fariñas, Claro. o pan e todo para ela. Carísimo, seguro. Traía o súa nai. Vale. por Daquela iso- traía a súa Claro, por nai. iso lle preguntaba eu que tamén había que variar máis a dieta, non? Sí. Conforme pasou o tempo, foron Sí, destapándose bueno, determinadas cambiaron. peculiaridades na alimentación de cada quen. Sí, sí. Hubo que adaptarse. Adaptarse. Hoxe, pois, por exemplo, xa se usa moito integral. O arroz integral, Claro. as pastas integrales, aos rapaces costolle, pero agora xa o comen. E hai algún día no que diga, hoxe non vou cociñar. Na miña casa, o que? Sí. Hai algún día que diga, No. hoxe non cociño. Non, non. Non? Non, xa me levanto con ánimos para cociñar. Ningún día de descanso. Non. Eso está ben, porque iso é cuidarse un mesmo, iso é Sí, quererse sí. un mesmo, iso é unha maravilla. Non traerías un tupper de lentellas? Non trouxeche? Non trouxe Ese nada. tiña ganas de probar. Non tortilla trouxe nada. tampouco. Pero outro No. xiche un tupper de algo. Mira esa pantalla porque imos conectar con a nosa compañeira, con Alba Lea, porque a nosa reporteira está acompañada por xente que creo que coñeces ben. Contanos, Alba. Si acabamos xa de entrar nese lugar especial para Rosa, que ela seguro que por estes corredores xa recoñecerá, é o Colexio de Catoira no que ela traballou 46 anos no comedor, facendo que todos eses cativos, pois casi tiñes un superpoder, non, Rosa? Que conseguías que comeran de todo. Pois detrás desta porta está a sorpresa e eu creo que non te imos facer agardar máis porque estarás desexosa de saber que está pasando en Catoira, que se preparou aquí para ti. Así que, vamos alá, a de unha, a de dúas, a ver, entrade comigo, vide por aquí, vide por aquí, vide por aquí... Estes rapaces que vedes aquí son alumnos que comían, vete por aquí Fernando, no comedor e que probaban todos a comida de Rosa. Estuveron con ela durante todos eses anos. Mirade que bonitiños. Fernando,
Ti que eres o director, contame, que é Rosa para vos? Pois Rosa, a ver, rapaces, que é Rosa para nós, Espera, escoito por aquí, nai, cociñeira, brillante, non? Sí. Sí? É boa, era boa? Sí. Cociñaba ben, estaban ricos os platos? Sí. Sí. Que máis cousas? Increíble. Increíble, din por aquí, Rosa. Que no se puede heredar de nadie más. Pero comíades mellor aquí ou na casa? Aquí. É unha, Dios mío, é unha estrela. Eres unha estrela, Rosa, para eles. Bueno, creo que non hai millores adxetivos que se poden poñer máis da propia man e da propia boca destes cativos, Fernando. Ensinou a comer, a eles, a nós tamén, e sobre todo a coñecer novos platos, e bueno, nada, é o que dicía antes, é unha nai para todo nós, para o profesorado e para o alumnado. Vente por aquí, non te me agoches, que así vémolos a eles todos que están aquí detrás nosa. Claro, foron 46 anos que Rosa estivo aquí. Sí, bueno, eu, debido a miña idade, só estive uns cantos con ela, pero, bueno, sí, como podría ser unha profesional como a Copa de un Pino, porque era desde primeira hora hasta final, traballando, sin un pero, sempre con novidades que teníamos que poñer, ou normativa nova, como antes estaba falando do arroz integral, que se ahora temos que poñer máis verduras, menos frutos, menos fritos, e bueno, ela se adaptaba perfectamente, e moi ben, moi ben. Desvivíase por estes cativos, non? Sí, era parte de aquí, ¿no? Porque además vive enfrente, e bueno, era comodísimo calquera cousa, estaba sempre disposta a todo, e logo sempre con boa cara. Con boa cara, e tamén é verdade que os rapaces sempre están moi agradecidos a ela. Que vínculo máis forte, pero fixos comer peixe e verdura, sí. Hombre, chavales. Sí, eso é certo. Que máis? Pois lechuga, tomate, cebolla, lentexas, habas... Lentellas, seguro? Tamén. Caldo, sopa. Caldo, sopa... Teñen que ser boas. Sí. Pero cremas, verduras, de todo, hortalizas. De todo. E os postres riquísimos, cando facía a tortilla, cuidado. Madre mía, Rosa, pero eu non sei que lle botabas a comida, que eso debía estar todo buísimo. Le botaba ese cariño que tanto agradecen estes rapaces. Ostras, que maravilla é que estou emocionada, estou sorprendida deste cariño que lle tedes aquí a Rosa. Claro, ela é benacidos e agradecidos, entonces ela sempre traballaba como que logo poderá estar aquí falar Manuel, pois dende o primeiro minuto estaba dando ese cariño á comida, que bueno, sabe sempre mellor. Unhas lentellas as podo facer eu, as pode facer ela, e van gustar as dela e as miñas non os sei. Pois nós aquí en Catoira estamos emocionados. Como está a Rosa aí, compañeiros? Pois emocionadísima tamén, verdade, Rosa? Sí, pero moi agradecida a todos. Para min foi unha sorpresa todo o que fixeron, porque me demostraron que sí, que era verdade. Que o cariño era mutuo. Que o cariño era verdadeiro. Era verdadeiro, e demostráronmo desde o máis pequeno ao máis maior. Entón, Bueno, aquí. A ver, que te digan Para o máis que maior, comían porque- mellor ali que na súa Manolo casa. Bueno, Aquí- Moi piropo, Un bon Sí, piropo. Sí, sí. Aquí está Manolo, que era fuches o director antigo, non? Fernando é o actual e ti eres o de antes. Ti tamén coñeciches a Rosa. Desde os 15 anos, por aí. Rosa casi a criei eu aquí no colegio antes. Estuvo con unha compañeira nosa e logo xa pasou á cociña hai moitísimo tempo. Rosa, que se pode decir de Rosa? Rosa é unha filla para min. Rosa non hai cousa que lle botes que ela non faga ben. Estamos falando da cociña, porque despois todos temos fallos, pero... Vaya legado, vaya palabras máis fermosas e acaban de dedicar a Rosa, Non sei como estarás, Rosa. Sí, moi contenta. Moi contenta da demostración de cariño e sempre estarán aquí. Eu penso, estamos todos emocionados no plató. Había unha vez que... Sí. Sí, falo. Había hasta o día de... Eles poden falar, o día de Antroido, sempre fai orellas, e facía máis de 400 e pico orellas a mano cas súas compañeiras.
sempre estaba aí dale que te pego. Son un prato de aquí que non nos atrevimos a poñer no menú, que era a lamprea. Wow. Sendo de aquí foi... No momento, pero puxemos ameixas á mariñeira. Cuidado. Cordero. A Rosa, xa ten a palabra. Rosa. Sodes de pico fino, polo que vexo. E contanos, Juan, que querías contarnos algo. No, que decía ela que simplemente fixo o seu traballo, decía algo así, pero entendo que isto é unha mostra de todo o cariño que lle puxestes. Estamos todos emocionados porque os nenos non minten, nunca. E ese agradecemento notase moito. Sí. E moitas veces falamos neste plató que de todos os xestos que podemos ter de amor no mundo, hai un que é especial, que é darlle de comer a xente. E dixeron que sempre o facías con cariño e con boa cara. Pois iso é verdad, iso é verdad. Eu, cando que falaba agora o director, que falaba das orellas, pois sí, eu chegaba e o primeiro que facía era as sin gluten. As orellas sin gluten porque me daba pena que os chavales que non podían comer as orellas normales, pois pasaran sin elas. Entonces o primeiro que facía era unha fuente de orellas sin gluten para os que estaban así. E logo continuaba pos siguientes, pos outros, que podían comer de todo. 400 e pico máis. Entonces Está Marisa, facía, e non era porque Todos te queren saudar, Rosa? Eu chamome Marisa, levo aquí 22 anos e son compañeira de Rosa hai 22 anos. Dime nunha frase ou nunha palabra que significa Rosa para ti. Oye, para min significa moito porque eu cheguei aquí, tanto a súa familia como elas, o director que había me apoyaron moito. Estou moi agradecida. Es como unha familia, non? Como unha gran Sí, familia. pois a verdade que eso é sí. Mira, eu son de Portonovo, e xa che digo, como che dixen, levo aquí 22 anos, que xa son moitos anos, e a verdade que para min, eu tamén me falta moito para jubilarme, entonces para min é unha familia, a miña familia, porque algúns deles conozco desde que eran así. Que maravilla, pois a ver, Manolo, contanos. Voy a decir algo de Rosa. Rosa, tan boa cociñeira, que cando había un evento, por exemplo, as seleccións de personal non docente, pedían de Pontevedra vir a comer aquí. Madre mía. Sí, é pero un verdad. momento. É verdad, Pero é sí. que viña unha visita, por exemplo, de Santiago, de Pontevedra, eu decíalle, Rosa, temos visita. Ela, non te preocupes, Manuel. Ela preparaba unhas tapas, Rosa, é inconmensurable, é fora de serie, coño. Eu non o día que a vexa vou lle dar outro chuchón tamén, porque é iso que estamos aquí preto. Pero viña, eso quere decir de que o comedor marchaba sobre rodas, sobre patins. Iba perfecto, non? Iba perfecto. Mais ainda, no ano 2007, xa choveu, verdad, filla? Veu unha conselleira de Santiago, Laura Sánchez Piñón, e dixo... Habrá unha silla por aí para min, porque vamos estar aquí un rato, creo, E dixo, podemos ir ás hemerotecas, Voz de Galicia, Faro de Vigo, o Diario de Arousa, donde puñía fíxense ben, o comedor de Catoira como exemplo para toda Galicia. Toma. Manol, teño que interrumpir un momento porque me están preguntando... Sí, non marcho. Se marcho, se cada lévote comigo, porque creo que te queren invitar a plató do que anda aí, Xa, bueno, dalle un momento en anos, que en espírito... Cantos anos tes? Eu teño 87 anos, nada máis. Ten memoria, ten historias que contar. Tes que ter... Ben, o corpo teño escarallado, pero a mente, bótalle o que queiras. Ti vas con nos unha tarde que anda aí e poñemos talí e contas uns contos con nós e xa está. Pois hai que ir, non é a primeira vez, porque xa fun a man con man, que o levamos de calle, ganando o primeiro premio, funde con tertulio xa... Non me contes máis, que quero que veñas e senón vas quedar sin historias. Non me contes máis, Manolo. Sí, deixamos de negociando con Manolo e con esa imaxe tan fermosa, dos rapaces. Hai que pedir un aplauso da Líder de Catoira para Rosa, Un aplauso fortísimo.
Rosa, toda esa demostración de cariño hoxe en Catoira. Aí son uns cuantos rapaces. Sí. que faltan moito. Quedounos claro que hai a Rosa de España e logo está a Rosa de Catoira, que é máis ou menos Nada igual que de ver, popular. nada que É ver. moito máis alimenticia. Nada que ver. Nada que ver, non creo que o cariño que me demostran a min de ir pola calle ou ir detrás. Rosa, a ver, que a satisfacción personal de cada persona non hai cartos no mundo. Evidentemente, Non hai Rosa. cartos no mundo E quedou que o ben paguen. claro hoxe no programa. Moitísimas sí. grazas Sí. por compartir a súa historia con nós. Sí, gracias Que a vos. vaya moi ben. Gracias Un a aplauso vos. fortísimo para Rosa.